pasado, o presente e o futuro nas liñas do mar. A verdade é que sempre acertaba o pasado, o presente e o futuro da persoa que deixase que lle lera as liñas do mar. Todo o mundo quedaba asombrado dos seus dotes. Un día entrou un cabaleiro na súa consulta. Madame Tutú fixo sentar a súa mesa de braseiro. Pediulle que estendese a man e dispúxose a lerlla. Pero Madame Tutú non puido ler ni no presente, ni no pasado, ni no futuro do cabaleiro. E non puido porque o cabaleiro era de Londres e Madame Tutú non sabía ler inglés. Ce n'est pas possible. Fuck the system before the system fucks you. Thanks.